Sí, son Belinda. Dentro dunha hora. Quero que me leves un caso. Eu? É porque... Porque non atopei outro. Un día moi completo, que che parece? Perdoa. Non, a culpa non é túa. Son eu cando como unha tola. Ben, pois eu teño que marchar. Ata logo. Ala, ata logo, Ei, como se chama esa rapaza? Está ben, É Laura Castro, da clase do lado. Que marcho 5 minutos, Xa tes calquea? Hai que recoller isto tamén, Vamos. Onde vas? Vou ver a Lindiña. A ver a Lindiña. Sei unha nunca vi ainda. Sí, pois estou moi enamorado dela e quero volvela a ver. Non creerás que o teu marido tiña outro accidente. Farei todo o que queirades. Así me gusta. Os xefes vanse poñer moi contento. E quen é o parvo que quere que o defendas? Ainda vai acabar na cámara de gas. Tarasido. Quen? Tarasido. É un caso complexo, non? Un parvo que o insultou. Ah, un parvo que o insultou. Sí, un caso chupado. Aquí estou como na casa. O mellor queda uns días, uns meses, uns anos, non sei. Poida que este sexa o meu sitio. Oye, últimamente estás moi rariño, A ti preocupache algo? Non. Bueno, sí, a verdade. Pois contamo. É que non cho podo contar. A niña non vai poñer máis chiquitos. Pasou ya, Jabalín. Marchade, facedo favor, Pero petróleo, Veña fora xa! Sinto terte enganada con non ter valor para dixecho antes. Por favor, non intentes buscarme. Nunca me vas a encontrar. E ademais non quero verte máis. Abogado en Portusás? Sí. Sabedes que é o Concello de Galicia que menos abogados ten? Non o entendo. Desde o Consello Escolar, os alumnos podedes conseguir unha morea de cousas. Podemos facer que haxa, non sei, máis tempo de recreo? Non. Menos horas de clase? Pois dame que iso tampouco. Pois daquela non me interesa. Isto é unha denuncia de Tarasido contra o teu pai por unha discusión de fútbol. O que tens que facer é convencer o teu cliente de que chegue a un acordo amistoso para non ter que chegar a xuízo, non? De eso nada, Xuiz. Preito. Marchou porque non me quere. Marchou porque non me quere. Non é por iso. Cando marchamos? Dentro de 3 ou 4 días. Esta é Amparo. Será que coide de ti estes días. Deixo vos soas. Seguro que tedes moitas historias tristes que vos contar. Hola, Carlos. Hola, Elena, que tal? É que quería falar contigo. Perdón, non sabía que estabas ocupada. Non te preocupes. Ela é Nuria, a outra sobrinha de Celia. É unha boa abogada. Ela é Elena. Encantada. Non sei nada, Elena. Ademais, son xuiz. E os xuíces non podemos dicilo todo. E os suíces non podemos dicilo todo. Para ser representante no Consello Escolar hai que ser unha persoa moi responsable, non abonda con ser un bo rapaz. Laura, que é que me Sabe o transformas, que te dijo, Xurxo? Dime. Que me vou presentar. E seguimos rabuñando na actualidade. Desde o Colexio Público Neira Castro dinnos que xa está fechada a lista de aspirantes a vacante do Consello Escolar en representación dos alumnos. Ao final, son só 2 os rapaces que se presentan, Laura Castro e Fito, Luita de Titáns. Esperamos que a participación dos alumnos sexa o máis alta posible. Desde aquí, queremos desexarlles aos 2 rapaces moita sorte e que gañe o mellor. Isto é o Furacán de Portosás. Go! Es Feito, non esquetache la radio, falaron de ti. De min? Sí, todas as seleccións. Xa, as seleccións, vai. Votaréis por Fito, non? Home, non sei. É que Fito, ti és moi simpático, pero Laura parece mellor para estar no Consello Escolar. Sí, parece máis preparada. Máis preparada? Donde sacaste esa parva? Moi sinxelo, mira. Fito, ti que farías por nós no Consello Escolar? Vaya. Ainda non temos preparado o programa electoral. E a que esperades? As eleccións son os xoves. Por hoxe non facemos máis declaracións. Iso que din os asesores das películas. E vamos deixarvos de parvadas. E votade por Fito. Ai, si, ó. Non nos podedes facer isto. Facervos? A quen votemos ou non é cousa nosa. En falar. Fito vos amigo, non? Que votadelle. Pois pareceme que non basta nada que facer contra Laura, Sí, seguro que gaña ela. Veña, imos pa clase, que xa tarde. Imos. Metime nunha boa. Non me debín presentar. Tranquilo, é que a xente non che vexa desanimado. Cuidado que ven esa, disimula. Hola, que tal estades? Ben. Estupendamente. E non nos veñas a espiar. Espiarvos o qué? A nosa estrategia.
Ah, sí. Bueno, se marchaba. Ata logo, Fito. Ata logo, Laura. Non demostres debilidade. Pode utilizar a nosa contra. Pero Lois, non ves que non teño nada que facer? Todo o mundo vai votar por ela. E ademais, ainda non sei de que vai o consello ese. Tranquilo, teño moi boas ideas. 1400. Non é moito, que senón xa verían. Non é moito. E que ia facer? Hai que pensar ao grande, como os americanos. Eses sí que saben de lesións. Bandas de música, globos, cartéis, tías cachondas... Que, home, que? Que che poño? Que me pasa? Ponme calquera cousa, logo. Con esta percha que eu teño, logo, non me vale calquera cousa a mí. Calquera que las de roupa. Aí cambia o barril xa, É verdad. Como levas? Ben. Se me gustame. Non eras tío que dicías que o mar está cheo de peixes e un mariñeiro non se cansa de pescar ata que morren os peixes todos ou morren un mesmo. Era. Pois logo, avanti, non? Era eu. Eu non sei, é que hai algo raro co Riola, que hai algo, entendes? Hai algo que non é... A carta, eu non sei, é tudo moi extraño aquí, eu... Pero extraño o que é? É algo que non me deixa dormir pola noite, non sei. O mellor é que te estás obsesionando máis da conta, Petróleo, non sei. Tenta, eu que sei, pensar noutra cousa, reláxate. Non é iso, é que... Lindiña marchou porque había algo malo, había algo que non sei o que é, non dou con el. Estou me volvendo tolo, que... Non sei o que era. Pero non era bo. Bos días. Que tal dormiches? Non moi ben. Vas a enfermar. Nin comes, nin dormes, non podes seguir así. Neniña, intenta tranquilizarte. É que non podo. Que é o que che preocupa? O meu marido. Non podo deixar de pensar nel. Queres falarme del? Poida que así te sintas algo mellor. Chamase Celso, pero todo o mundo lle chama Petróleo. Porque estivo nas plataformas. É un home moi especial, pero é a persoa que máis quero no mundo. Fíxome moi feliz. Hola, Adrián. Hola. Que tal o traballo? Ben, non hai queixa. Xa casi temos xollo para toda a temporada. Pois alégrome. E Elena? Aí a tes, na oficina. Vou falar con ela. Veña, ata logo. Ata logo. Pódese. Hola, pasa. Que contas? Quería falar contigo dunha cousa. Ti dirás? É que se non o conto rebento.
pero tens que prometerme que non lle vas contar a ninguén. Home, claro, prometido. Verás, é que sei algo sobre o caso de Belinda que poida que teña que ver coa súa desaparición. Non me podes facer eso. Son teu pai. Ademais, sempre fuches o meu fillo preferido. Sí, Pero a dereita, o preferido da defunta de mamá, que ti, des que nasceu Paula... Que non, home, que non. A dereita, vai. En fin, a ti tamén che quero, muller. Que, fai un puriño? Un puriño? Pero desde cando fumo eu, papá, que eu son asmático e padeço dos bronquios, bo? Sí, home, sí, que ruína de fillo. Non irás fumar aquí, non? Estou me recuperando. Non ia fumar, é para despois. E máis, pareceme moi ben que veñades discutir aquí, Non estamos discutindo, muller. Estamos intercambiando opinións. Eu a miña xa che dei, papá. Eu dei a miña palabra a Tarasido e non esta máquina vai mal. Pois agora dixlle que non o defendes e punto. E saca os pés dai. Ai. E a ti que máis che dá, nena? E xa sabes que é a miña sobrinha preferida. Gracias, tía. Bueno, as dúas son de las miñas sobrinhas preferidas. Como que somos as dúas únicas sobrinhas que tes. Bueno, deso non estamos falando agora. Non podo deixalo caso, tía. Couto é o meu cliente. De eso se trata precisamente. Ele é o teu cliente, eu son a túa tía e non o podes defender. Por qué? Só é un suizo. Pero óyela, nena, só é un xuízo. É moito máis que eso. Andando Celia polo medio, ten que ser moi importante. Así que dislle a Tarasido que non o podes defender. Pero, papá, a ti que máis se ten... Xa perdín, non ves? A ti que máis se ten que Celia queira axudar a Tarasido? Moito! Mira o parvo este. En fin, o teu irmán. Que non sabe o que pretende esa bruxa, pero eu sí. O que quere ese animal é que todo o mundo pense que eu non mando nin na miña casa. É que a miña sobrinha vai defender nun xuízo. A xente vai pensar que a alcaldesa de Portosás é unha ninguén. Sí, mañán vai sair publicado en todas as revistas de opinión. E que non nos saiban no New York Times. Ese é un chistiño, nena, hai que rilo. Claro, o máis importante neste mundo é o teu traballo. A xente. Que máis terá o que pense a xente? Vela, nena, vela. Tía, o que pasa é que Nuria non está feita... Pois que aprenda. Non importa que a xente, non importa a xente. Pois importa moito. Non podemos deixar que a xente pense que esa lercha pode gobernalo todo, ata na miña casa. Se deixo que pase eso, é que son un ninguén. Non berres, só. Non estou berrando. E ti saca os pés dai. Papá, é o meu traballo, non respétao. Isto é moi importante. Eu son a túa tía, así que me tes que facer caso. Aia, para ti é máis importante a xente co meu traballo. Pois sí, señor. Pois sí, é máis importante. Pero, papá, é que xa non sei como che hai dicir, entendes? Xa non podo. Que máis quixera eu? Moi ben. Pa unha cousa que che pido, és ben desagradecido. Bo, pero non fai falta que vos poñades así, tampouco. Non nos poñemos de maneira ninguna. Xa está. Marcho, toma. Papá, antes de marchar, non che parece mal, é que estes días tive un mundo de gastos, se tiveras aí 20.000 pesetas ata que cobre de Tarasido. Nin chica, nin patacón. Ben, ti non terás, non? Se arracho eu o peto, nada. Ben, a culpa é miña por malcriarvos. E ainda por riba, íalle dar un puriño. Papá. Non o ia acender. Era só para saborealo. Sinto, tía, pero non vou deixar o caso. Non sería ético. E defender a esa mona, sí. Pensei que me tiñas máis cariño. É claro que cho teño. Agora marcho, vou preparar o caso. Ata logo. Tranquilízate, tía, que ainda cha dar algo, Outra vaca máis no millo. Caralla! É que saístes a vosa nai. Porque meu irmán Lucho, que en paz descanse, non era así. Cai coller. Que, Fito, como leva lo das eleccións? Pa, tirando. Diso nada. Non demostres debilidade, Paspón. Vai todo ben. Temos todo controlado. Temos. E ti que tens que ver? Eu son seu asesor de imaxe, non? Eu sei o asesor de imaxe. E ti crees que fai falta un asesor de imaxe para unhas eleccións ao Consello Escolar? Pois claro. Eu dígolle o que debe facer, non? Claro. E así sacamos máis votos. Pois, leva clara. Ei, silencio.
Vaya, polo menos parece que estades mostrando bastante interese. É que tedes preparado para a campaña? Temos unha estrategia espectacular. Eu digo porque Laura Castro, a outra candidata, pois propón facer un debate. Un debate? Ai non, deso non é un debate. Ti cala, Pareceme boa idea. Sí, pois propón que sexa na radio municipal. Así poderemos coitar todos desde aquí. É xusto que necesitamos. Así a xente pode apreciar o teu carisma, Fito. Seguro, sí. Di que Fito acepta. Pois o debate vai ser mañá. Mañá xa? Pero... Sí. Pero iso tes o que contar a Petróleo. Ti crees? Home, claro. Petróleo está desfeito. E ti sabe a verdadeira razón da desaparición de Belinda. Seguro que ten que ver coa denuncia. Xa, pero ela dixou unha carta na que dicía ben claro que marchaba porque non quería petróleo. Mira, desde o meu punto de vista de muller, Belinda fixo eso para disimular. Sí, pero tamén pode ser certo. Non lle podo ir con esta historia a petróleo. Non podo darlle falsas esperanzas e que despois, ao final, resulte que Belinda marchou porque non quería vivir máis con el. E non sei, que todo isto é tan raro, non sei. Sí. Tampouco podo dictar unha orde de busca, porque ela na nota deixou claro que marchaba por propia vontade. E sei que nunca vou querer a ninguén como lle quero a él, entendes? Estás facendo que me acorde de outro mariñeiro que eu coñecín hai moito tempo. E que foi de él? Bah, é mellor que cambiemos de tema, senón ímonos poñer aínda máis tristes. Eu non podo deixar de pensar nel. Mira que boas amigas vos estades facendo. É unha mágoa que a vosa amizade non poida durar moito. Que che pasa a ti agora? Non te veñas mofar da rapaza? É conmovedor o teu interese por ela. Veñoche dicir que dentro de 2 días volves para casa. Aquí teño as pasaxes do avión. Xa? Sí. Canto antes mellor. Quero desfacerme desta dunha puta vez. Así que xa o sabes. Dentro de nada vas a estar na túa casiña. Toma. Un pequeno regalo. Son $5.000 polos gastos. Non te poñas así, muller. Que non te vexes a besta chorando, non lle deas ese gusto. É que non podo perdelo. Non vou poder vivir sen él. Ala, campeón, pa que nos botes. Quero dicir a Fito. Gracias, pero vou votar por Laura. Que medre. E ti a ver se te animas un pouco, Sí, xa estou. Mira esta nosa. Toma, guapa. Gracias, que? Está claro que tendes todo moi ben pensado e que estades a utilizar vosa inteligencia, Mira, tampouco para iso. Que non volo vexa xuxo que vos suspende, burro. Será repugnante. E ti, confía en mí. Sí, xa. Non me dades un amigo? Toma. Si, home, para que nos copies. Toma un dos meus. Está ben, xirro que non. Pois vou seguir repartindo por aí. Vai. Ata logo, Fito. Ata logo, Laura. Por un colexio. Como non pensamos nos isto? E a ver se sorrís. Xa. Pero non ves que non temos nada que facer? Sei algo espectacular. As maiores de Cormelle, un globo. Sí. Ti pensas que Celia nos axudaría? Seguro. Por que non falamos tamén con Bill Clinton? Tens que tomar as cousas con máis interés. Isto fai falta imaxe. Pois que se presente Claudia Schiffer. Mira, Nixon perdiu as eleccións porque era máis feo. Mas ti como sabes eso? Porque eu estou tomando as cousas con máis interés que a ti. O peor vai ser o da radio. Vou facelo ridículo. Deso nada, eso vai ser o mellor. E se sae mal, teño algo pensado. Para ti que dis, Ti faime caso a min, non te metas nesto. Farei che caso, farei. Xa sei que nunca falamos moito, pero desta vez tesme que axudar, non sei a quen recorrer. Así que a miña irmá maior, a responsable da familia, agora teme que vir pedir consello a min. Ti sabes mellor que a min como funcionan as cousas en Portozás. Levas vivindo aquí unha boa temporada. Sí, pero non me chegou para entendelos de todo aínda. E o peor é como se puxo a ti a Celia. Pero xa che dixen que o que máis llamola é Ramón Couto. E como comprenderás, ver a súa sobrinha preferida defendendo é o peor que lle pode pasar. Pero se é un suizo de nada. Para ela é moito máis ca iso, Nuria. Si, iso xa mo deixou ela moi claro. Ana, tesme que axudar. Eu? Pero como? É que non sei que facer. Ana, atendesme aquí. Si, vou agora. Nuria, agora teño que traballar. Pero que eu non Ti quero... sempre fuche la responsable da familia, Nuria. Apañacheste moi ben soa. Andas no aire, niña. Vou. Xa falaremos, Nuria. Moi ben, ata logo. Estás mellor? Sí. Gracias por ser tan amable. Bah, non é para tanto. Por que o faz? Non sei. Pode que sexa porque che collín cariño ou pode que o teu mariñeiro me lembre ao que eu coñecín hai tempo. Acabou mal, non? Sí, moi mal.
Eu tamén tive que marchar, xa ves. Non é a única que tivo que deixar o amor da súa vida. Ainda te acordas del? Non houve un só día da miña vida que non pensase nel. Se queres falamos. Non. Foi hai moito tempo, unha eternidade. Mellor fálame un pouco máis do teu. Pois, o noso foi moi rápido. Coñecémonos de casualidade. Pero foi como nas películas. Chegar e amor a primeira vista. Voy a tapar, Lindinho. Voy a tapar. Voy a tapar. O mar, que mo foi levar. Foguetes de 7 estalos. Hoxe é o día esperado por todos os rapaces e rapazas de Portosás. Esta tarde vaise celebrar en Radio Portosás un debate electoral entre os dous aspirantes a vacante no Consello Escolar do Colexio Público Neira Castro. Estamos nerviosos, tensión, dinamismo informativo. É a primeira vez que se fai nesta emisora un debate de tanta altura. Os dous candidatos son Laura Castro e Fito. Esperamos que o debate contribúa a que os alumnos comprendan o que é a democracia e a importancia destas eleccións para o funcionamento desa máquina case perfecta chamada colexio. Para aliviar a espera, velaí vai unha repichoca musical. Vale. Vaya. Sigue sendo hora, non? Queres un traguiño? Non. Escata o corpo, Que non. Ti a mí non me enganas, Oi. Ti algo ten na cabeza metido. É o de onte, non? Curriolo, que eu non engano ninguén. Non engano ninguén, non me toquedes los xoguetes máis. Esa muller marchou por algo. Déixame en paz. Vai marchar. Que non cho podo explicar, é unha premonición. Que queres? Que queres? Premonición. Pero non és ti que non cría nesas cousas. Non creo, pero que esta vez se teño metido na cabeza non o podo quitar. Eu que sei, non cho podo explicar. Lindiña marchou por algo, déixame en paz. Non che explicou ben na carta o que quería, o que sentía. Non che explicou logo, Sí. Entón? Pero que non credes é que marchou por algo que non era bo. Calquera día, Petróleo, apareceche pola porta. Si marchou, ti non te faz ben ningún así, obsesionándote con que marchou, que si non marchou, que si foi, que non foi, que eu que sei, que pasou. Entendes? Non te faz ben ningún. Bebe, home. Toma. Quenta o corpo, home, toma. Quero lembrarlles a todos que a función deste acto de conciliación é intentar arranxar o problema e, por conseguinte, non chegar a xuízo. Señor xuiz, isto non vai valer para nada. Este tipo de actos nunca tiveron éxito en Portosás. Polo menos temos que intentar, Pitusa. O procedimento di que hai que intentar poñer de acordo as partes e intentar arranxar o problema amistosamente. Xuiz, Carlos, estaremos de acordo que non podemos permitir que un home honrado a carta cabal como Francisco Tarasido sexa insultado impunemente, non? Eso, dille que podo quedar barrido da cabeza e que con uns cartiños amañamos. Pitusa. Desculpe, señor xuiz, non o puiden evitar. E ti fala cando che pregunten, Francisco. Señoría, papá, quero dicir o señor Couto aquí presente, insultou a Francisco Tarasido impunemente. Ladislao, en Portozás todo o mundo sabe que Ramón e Taracido discuten de fútbol todos os luns pola mañá. Xa, pero eso non lle dá dereito a insultar, señoría. Pero se insultan todos os luns, por que se denunciaron esta vez? Home, porque a paciencia deste cidadán bo e honrado como a pouco, ten un límite. E ti que tes que dicir, Nuria? Solicito que a denuncia presentada por Francisco Taracido non sexa... Tarasido. Que a denuncia presentada por Francisco Taracido non sexa admitida, xa que podo demostrar que as palabras que lle dixo... Como que as palabras? Os insultos, señoría.
Creo que quedou ben claro que as palabras que lle dirixiu Ramón Couto a Francisco Taracido non se poden considerar como insultos, xa que tanto furtivo como reincidente e, desde logo, pintoresco Son insultos toda a vida. son adxetivos que se lle poden aplicar sen ningún tipo de dúbida. En cambio, os insultos proferidos por Francisco Taracido, malhome e desgraciado débense considerar como insultos. Entón, que propós? Que Francisco Taracido e o seu letrado retiren a denuncia. Non, deso nada, señoría, non retiramos nada e imos a xuiz. Ladislao, home, recapacita un pouco. Pois claro que vai haber que ir a xuízo, porque agora denuncio eu. Xuiz, eu quero que me defenda a sobrinha de Celia. Que dis? Home, a rapaza vai no mallado, ti, amigiño. Pois amólate, pintoresco. Xuiz, dixo, outra vez, outra vez. Sí, é que... Seu xa lle Bueno, en cara de todo, xa está ben. Xa sei, Pitusa, que non é o procedimento axitado. Está claro que hoxe non imos chegar a ningún sitio. Así que recapaciten, pénseno ben e mañá intentaremos que se retire a denuncia. Ata mañán, perdedores. Coruñento, a la Celta, a la Celta. No, papá, Xuiz. Así que estás preocupado por Fito. É que só son unhas eleccións ao Consello Escolar, há unha vacante. E parece que é a cousa máis importante do mundo. E non foi un pouco iso que lles quixaches transmitirte? Que querías implicar os alumnos porque estabas farto de que pasaran de todo. Sí, pero a que a cousa agora colleu unhas dimensións, ata van facer un debate na radio municipal. Bo comezo. Xa saben para o que serven os medios de comunicación. Sabes que pasa? Que Laura teno todo preparadísimo. Ten eslogans, está repartindo propaganda por aí. Carai, xoga con todas as armas, está disposta a gañar, eh? E ademais, o que teño é medo de que Fito non o tome ben. Coñecendo a Fito non creo que lle importe moito. Non sei, o que me preocupa é que pense que é menos listo que a Laura. Que ademais eu animei no a que se presentase porque me parecía ben, non? Que lle viría ben para coller un pouco de responsabilidade. Xa. E agora tes medo de que se responsabilice demasiado, non? Pois algo sí. Non sei. Ás veces creo que os adultos somos moito máis revirados que os rapaces. Deixaos a eles. Sí, aí douche razón, eh? Algúns adultos sodes moito máis revirados. Ai, sí. Eu son complicada. Sí. Ah, pois mira ti que ben, que te ia a convidar a cear e agora vas ir ti só ou ceas con alguén menos revirado que a min. Ai, non, mira que de repente gustan máis cousas reviradísimas. Xa, pois mira, ímonos deixar de revirar porque teño garda no dispensario, ben? Ímonos. Estáse levantando o nordés. Vai vir frío. Pode ser. Pode ser non, Estáse levantando o nordés. Ainda és moi novo para sabelo todo. Como queiras, pero non vien falar contigo deso. Non xa. Ninguén ven falar comigo de cousas que me interesan. É que estou preocupado. Ti? Sí. Vai haber unhas eleccións no colexio e eu presenteime. Presentaches ti? Sí. E agora teño que ir á radio a facer un debate contra unha rapaza. Xa. Eu creo que ela vai ser a mellor para o posto, pero... Vale ela máis que a ti? Non é iso, Melgacho. O que pasa é que... eu sou máis ben un desastriño. Non sirvo para representarme a mí e vou representar os demais. Ademais, ela é unha rapaza lista, preparada e ben guapa. Ai, gustache. Mame. E a de Cormelle que? Verónica. Xa non ando con ela. Disparidade de caracteres, xa me entendes. Pois, de que vas disfrazado? Isto é por culpa de Loiso. É que tiña que ir á radio e díxome que me vestira así. Que lle queres? Pero, se na radio non che vai ver ninguén. Ves, a mí xa me parecía. Pero a culpa non é del. A culpa non é del. Teño toda eu por facerlle caso. Que, como andamos? Ben. E ti que? Eu coñecín tempos mellores, meu home. Ainda non sabes nada de Belinda, non? Ben, pois eu teño que marchar, é que espérame na radio, vale? Ata logo. Veña. Sorte.
Vou na necesitar. Sorte para ti tamén, Petróleo. Vale. Gracias, Fitiño. Veña. Eche bo rapaz, É bo rapaz, Que? Extrañala. Oh. Miña nai, majacho. Era mellor morrer, meu home. Mira o que che dixo, Home, eu non che podo aconsellar. De mulleres entendo máis ben pouco. Levaron a majacho, levaron a... Min ninguén me cree, Eu sei que ela quere que vai a buscar, pero que non... Pois vai, home, vai. Non sei onde está. Mira, as cousas que máis queremos son as máis malas de encontrar. Pero tamén as que pagan máis a pena. Vai, home. Irei, majacho, veña. Imos comezar o debate electoral para as eleccións ao Consello Escolar do Colexio Público Neira Castro. E para eso temos con nós a Laura Castro. Hola. E tamén temos a Fito. Hola. Benvidos aos dous. Temos que lembrarvos que cada un vai ter o seu turno, pero que podedes interrompervos cando queirades para dar a vosa opinión sobre o que di o outro. Empezas ti, Laura, cando queiras. Boas tardes. Agradezolle á Radio Municipal a oportunidade que nos dá para poder expoñer e debater os nosos programas. Gustaríame sair elexida para así poder traballar por todos os meus compañeiros. O posto de representante dos alumnos no Consello Escolar é moi importante, xa que desde ali podemos facer oír a nosa voz e acadar melloras para todos, reivindicando un reparto máis xusto do presuposto e un papel máis relevante do alumnado. Mira que fala, tipa esta, Xa veredes cando lle toca a Fito. De que vai falar? Un representante do alumnado, non sei. Como? Pero non preparou nada. Non, pero xa improvisará. Pero non eras ti o asesor? Pero só de imaxe, non vou facer tamén os discursos. Espera que fale, Temos un eslogan espectacular. Resumindo, se saio elexida, prometo dedicar todo o tempo do mundo para traballar polos meus compañeiros e polo ben do colexio. Non vos preocupedes, Fito ten a lesión ben aprendida. Moitas gracias, Se seguen os consellos, temos o debate gañado. Si yo, como che faja caso a ti, non só non vai gañar as eleccións, senón que igual o voto en teu colexio. Escoitad a Fito. Podo prometer e prometo que comigo de representante no Consello Escolar todo irá mellor. Xa está. Sí. Non me entendo. Esta era unha frase que lle encantaba a mamá boa. Silencio, silencio. Non, Esteban, non. Ainda non sei nada sobre Belinda. Non sei onde pode estar. Pensei que se cadra na Fiscalía sabíades algo. Deixoulle unha carta ao marido dicíndolle que marchaba e que non quería que ela intentase buscar. Xa, a min tamén me gustaría saber se ten algo que ver co de testificar contra esa banda de proxenetas. E que queres que faga, Esteban? Estou como atado, non podo facer nada. Ela e o seu marido son amigos meus e non hai que me quite da cabeza que lles estou fallando os dous. Ben, pois moitas gracias, Esteban. Sí, moitas gracias, Hala, ata logo. Podes nos dicir se pensas facer algunha actividade extraescolar? Gústame moito que me fagas esa pregunta, non? Actividades extraescolares... Non, vaya. Non sei, podíamos facer un campeonato de fútbol, non? Campeonato de fútbol, que original. De todos os xeitos creo que sai organizado. Mesmo ti xogas nun dos equipos. Eso organiza o Consello Escolar, non? Pois sí que é importante, sí. Sí. Brais, podeche contar algunha das actividades que eu vou propoñer no Consello Escolar. No caso, claro, de sair elexida. Ben, ti dirás. Vou propoñer que se faga un taller de fotografía para que poidan asistir os alumnos que queiran. Tamén intentarei promover 2 compañías de teatro no centro e asistencia a obras teatrais e cine a prezo reducido. E ti, Fito, tes pensado algo para as actividades complementarias? Eu non, aínda non pensei neso. Entón, en que pensaches? Home, o do campeonato de fútbol
Está ben, pero se xa hai un, pois... Brais, podemos falar xa das propostas que teño no que se refire ás normas de réxime interno. Ben, como queiras. A non ser que queira empezar Fito. Pois sí, claro, que de iso xa teño bastante experiencia, xa me expulsaron varias veces. Digamos que son o herói da injustiza. Podo coller isto, que así... Bueno, como vos ia dicindo, pois... Vaya repaso está metendo a Fito. Sí, Laura está acabando con él. Así non vai ter nada que facer Fito. Ainda non dixemos a última palabra, Aquí pode haber sorpresas. Isto é unha maravilla. Tiña que haber debates estes todos os días. Que é un chistiño? Así vai estar sin dentes, Como que eu máis outros... Pero... Estabas aquí. Estivente buscando por todos os sitios. Estaba dando un paseo. Vin ver se vía Melgacho. A Melgacho? Sí, para que me aconsellase. Non é o que facedes todos en Portozás cando tedes algún problema. Sí, algo así. Pero non hai un Melgacho de garda a todas horas. Supoño que el tamén terá unha vida privada. Pois non hai dereito. Hai xulgados de garda, así que debería haber aconselladores ou escoitadores de problemas de garda. Nunca pensara así, pero pode que teñas razón. Poderíamos propoñerlo a tía Celia para que sacase a concurso unha praza. Nuria. Que? Creo que onte paseime un pouco e quería falar contigo. Non, pode que teñas razón. Pero é que ti sempre estiveches tan segura de todo e... A min fixeches meter celos de ti. Celos de min? Sí. Ti sempre che saiu todo ben e sempre todo controlado e... sempre facendo as cousas ben. A min gustasme máis así, como estás agora, con problemas. Pois xa ves, a min gustaríame ter as cousas claras. É que se sente no mundo dos humanos, dona perfecta. Pero que todo tan complicado nesta vila. Agora daste de conta, non? Pois benvida a Portozás, irmanciña. Pero non te preocupes que non vai ser para tanto, xa te farás. Ademais, Portozás é un bo sitio. Curioso e pintoresco. Pintoresco como Ataracido. Sí, como Ataracido, pero é un bo sitio. E a xente ainda é mellor, mesmo Taracido ou Couto. Mira, se lle sacas a Couto e a tía Celia de se levaren mal, mátalos, mira. Pero que todo tan complicado. A tía Celia enfadada comigo. Un caso moi extraño. Un xuíz sen experiencia. É todo tan diferente dun xulgado grande. Pero que aí está o conto, Nuria. Portozás non é unha cidade grande. Isto é un xulgado pequeno, aquí as cousas funcionan de outro xeito. Pero que non sei que facer. Non quero facerlle mal a ninguén. Poida que Portozás non sexe o meu sitio, que non encaixe aquí. Pois eu penso que sí. E que vas facelo mellor no teu traballo. Ti sempre sacache as mellores decisións. Gústame esta vila. Veña. Quen daba a dar un empacho de amor fraternal? Se polo menos lle puidese dar os cartos a Celso. Ti valos necesitar máis cando volvas para casa. Non os quero. Páganme para que non o volva a ver. E non podería gastar ningún peso sin acordarme de él. Ademais, ten o motor do barco roto pola miña culpa. Polo menos que lle sirvan para eso, non? Xa te entendo. Ademais, gustaríame que soubese que aínda o quero. Teño unha idea. Escríbeo unha carta dicíndolle o que queiras e xa me encargarei eu de que chegue. E se queres, lévolle tamén os cartos. Farías eso por min, Amparo? Claro que sí. ¿Pero por qué? Si estes tipos o saben, poderían te matar. Va, estes non me dan ninguna importancia. Deixaráme sair sin problemas. Veña, escribe. Mira, dalle a carta e o diñeiro ao xuiz de Portozás. Chámase Carlos Porto. O xuiz? Sí, é un bo home e sabe guardar un segredo. Como queiras. Veña. O mar, que mo foi levar. É isto? Menos mal que as eleccións eran para que os nenos collesen responsabilidades. Laura, sí, Fito, no.
Onde vas? Vou facer uns recados. Recados. E que vas comprar? Comida, estáse nos acabando. Pero xa hai de sobra. Xa, pero ese aproveito e vou dar unha volta. Hai tempo que non saio nada todo o día durando ese tipo. Eu que pensara que vos fixerades amigas. Non se xa esparvo, claro que non. O que pasa é que me colleu algo de cariño, como son a única que lle fai caso. Como ti queiras. Pero volve pronto. Perde cuidado. Ademais queda con ela unha das rapazas. Como a deixas marchar? E que máis ten? Pode falar con alguén desa e cagámola. E quen lle vai facer caso? Encheu por tosas con pintadas, pedindo voto para ela. Non entendes nada que facer, esa sí que sabe facer publicidade. Xa ves, Lois, esa sabe moito máis que a ti de marketing. O que vai pasar é que vai levar un disgusto. E por qué? Porque non se poden facer pintadas. E así non se vai poder presentar as eleccións. Pareces moi seguro, ti é mona. Home, eso dixo que se pasou. Vistes a Laura por aquí? Pois non a vin. Pois xa vedes, dicícille que veña a falar comigo inmediatamente. Porque esta vez sí que se pasou da raya. Saberedes que fixo pintadas por todo Portozás para pedir o voto, non? E seguramente lle habrá un expediente. Entón Fito é o único candidato, non, Xurxo? Desde logo, a falta de Laura é moi grave. Non sei que medidas vai tomar o Consello contra ela. Pero, a ver que pasa. Aí ven Laura. Xurxo, eu... De Xurxo nada, ven, que contigo quería falar eu moi seriamente. Vaille caer unha boa. Ben, un problema menos. Como? Que si Laura non se presenta, gañas ti. Que fixaches, Lois? Nada. Espero que non fixara lo que creo que fixaches, eh? Que disa? Que son estes sprays? Estiven pintando unha chalana. Non me mintas, Lois. Isto non serve para pintar unha chalana. Está ben. Fun eu. E que? Só sabemos que máis eu. Pero non ves que lle están botando a culpa a Laura e ela non fixo nada? Que máis ten? Así gañas ti as eleccións. Pois así non quero gañar nada, entendes? Temos que lle dicir a verdade a Xurxo. Non podo facer iso. Queríame unha boa. Vou eu contigo. Dixímoslle que o fixamos os dous xuntos. Pero non podemos deixar que lle boten a culpa a Laura, entendes? Veña, home. Temos que facer. Esta é a última oportunidade que temos para non ir a xuizo por este caso de insultos. Mire, xuiz, eu son un honrado home de negocios que isto... Desta vez non fun eu, señor xuiz. Perdón. Non o puiden remediar. Hai cousas que non podo escuitar. Xa falou o demo. E dalle. Que vergonza. Que esa persoa sexa a máxima autoridade de Portozás. Por favor, orde na sala. Estaba dicindo que eu non podo perder o tempo con isto. Que se retira a denuncia e morro o conto. Carlos, o menos que pode facer o papá, que don Ramón Couto aquí presente, é desculparse, non? Só desculparse? E os cartos que? Non pensas noutra cousa, carallo. E ti que? Cala. Serás pintoresco. Que por eso, dixo outra vez, tenme que pagar un mundo de cartos, Non hai dereito. Acaba de insultar este pobre home outra vez. Como te teño que dicir? Cala que te perdes. Perdido, estou contigo. Se me defendera a rapaza xa estaba feito. Ben, xa está ben. Calade todos. Acabo de tomar unha determinación. Desistimo a denuncia presentada por Francisco Taracido. Xa sabía eu que non ia levar nada. Pero por que? O que dixo Ramón non se ten que considerar como insulto. Outra cousa é a denuncia presentada por Ramón Couto. Nuria, non tes nada que dicir? Nuria. Sí, perdón, solicito un receso para falar co meu representado. Está ben. Pitusa, por favor. É que é intolerable. A ver, como se te ocorreu facer esas pintadas? Eu non fun. Non mintas, Laura. Quen ia ser? Fixeronas por ti e ti non o sabías? Non o sei, pero xuroche que eu non fun. Pois vaste ter que amañar como poidas, pero tens que limpar esas paredes. E non ves que che poden abrir un expediente. A parte, vas ter sorte se non se lle dá a alguén por te denunciar, porque é un delito. Sí. Que credes vos agora?
aquí Lois e máis eu queríamos che dicir algo. Pois, mirade, esperades un momentiño, por favor, porque estou falando con Laura das pintadas. Non, é que precisamente queríamos che falar sobre eso. Poden falar aquí. Moi ben, nena, así se fai. Acabaches con eles. Viche la cara de túa tía? Non, ni me fixei. Quedou ben amolada, É o tarasido ese. Vai aprender, vai. Non sei a que se refire, pero non vai haber cargos contra ninguén. Como que non? Estás levando moi ben o conto. A ver se lle saco unha boa indemnización a Tarasido. Mais que nada para que aprenda, porque a min non me fan falta os cartos. Xa. Por certo, quería falar con vostede sobre algo que encontrei cando facía as investigacións para o caso. É que eu non teño nada que ocultar. Estaba arquivado. Non sei por que se lle esqueceu a todo o mundo neste tempo. É un problema de lindes. Creo que se aconsello a Taracido podemos lle sacar unha boa cantidade a vostede. Xa. Pero isto non ten por que sabelo ninguén. Pode quedar entre ti e máis eu. Ademais, podeslle sacar algo. Un pequeno detalle por levarme tan ben o caso. Non me interesa, Ramón. Só quero que vostede tamén retire a demanda contra Taracido. Non, de eso nada. Agora teño o collido. Ademais, está o da túa tía, que tamén se metiu polo medio. Ben, seguro que a Taracido e o seu abogado lles vai interesar moito estes documentos. Está ben. Retirarei a demanda. Es ben sobriña de Celia, oh. Moi ben, pois Laura, deboche unha desculpa. E alguén máis tamén. E ti, ven comigo porque xa podes ir borrando a tua obra pictórica. É axiña que tens que entrar dentro de nada. Gracias. Por qué? Porque Lois intentara que te castigasen. Non. Por dicir a verdade. Tiña que facela. A culpa é túa. Seguro que se me defendese a rapaza ia levar algo. Toda a mañán perdida. A ver que lle dixo eu agora a Concha cando chega a casa. Lávate, seguro que flipa, xa verás. Carlos, Ramón quere retirar a denuncia. Home, por fin unha boa noticia. Podes saber por que o fai? Entre veciños non hai por que levarse mal. Ben, daquela non hai máis que falar. Que, Pitusa? Ve como si funcionan os actos de conciliación. Xa. Todo pola túa culpa. Pichicoma. Pero que dices? Se gañamos, Francisco. Non digo que fose unha defensa genial, pero extraordinaria, sí. Extraordinaria, sí, pero eu vou para casa sen un can. Agora vou ter que ir ver se collo uns percebes aí nas pedras das abuillas. Que vas, que? Os percebes están en veda. Xa, eu digo que vou ver se ollo, de ollar, se ollo uns percebes, porque cada un ten as súas aficións, xuiz? Ata logo. Sí? Sí. Ah, Paula, es ti. Gañei o xuizo a papá, por goleada. Está aquí, queres falar con o papá? A túa filla pequena. Pero mira que es mentireiro. Non quero agora, Non te preocupes, que xa me encargo eu de que che limpen a pintada do dispensario e a xiña. Tranquilo. Enhorabuena. Ainda por riba non te mofes, non? Xa te dixen que che van limpar canto antes. Refírome a Fito. Non querías que collese responsabilidades? Sí. Mira como acabou Portozás. Todo cheo de borranchos. Xa. Pero ao final recoñeceronche o que fixeran. E iso é o que importa. Estásles ensinando cousas moi importantes aos rapaces. Se cadra. Marcho. Vémonos, mestre. Chao, doutora. Home, gracias, eu tamén, claro. Mira, fai un favor, chama aí a Modesto máis a tía Rosadilla que gañei, sí? E teño pouca batería. Ala, tá logo un bico. En fin, colega, marcho. Outra vez será que se vai facer as miñas argumentacións, será moito. Sí, a verdade é que non tiña moito que facer. Non, outra vez será, We are the champions, Celia. Tens dúas rosas, non tens dúas sobrinhas. Guapa. Que vale. My friend. Ai, moi ben, neniña. Así se fai. Que dis, tía?
o que fixeches, porque algo fixeches para que ese animal retirara a denuncia ou non? Non sei a que te refires. É a última hora. Nin eu faría mellor así vai máis amolado. Tía, eu non fixen nada. Como que non? De verdade. Eu non entendo nada. Marcho. Ti saberá lo que fixeches. Vale un mundo, nena. Sí, pero a mí non me enganas. Que lle dixetes a Ramón para que retirara a denuncia? Faleille dun caso de Lindes. Un caso de Lindes e Ramón sin sabelo. Iso é moi raro. É que non hai tal caso. Inventáchelo. Digamos que empreguei un pouquiño a imaginación. Benvida a Portozás, Nuria. Listo, agora a ver o que dura. A ver. Correolo. É? Hai dúas maneiras de sair de Portosás, non é? O mar ou por terra. Outro xeito non hai. Non collas un cochiño, un barco ou algo, non? En barco non marchou. E conducir non sabe. Logo se colleu Finisterre, Non o colleu, falei co chofer. E que che pasa pola cabeza logo? Que non marchou só. Non marchou só. Ainda tes esa cara? Non te preocupes. Dentro de pouco vas a estar na tua casa. A miña casa está en Portosás. O mellor é que te fagas a idea. Senón vai ser peor para ti. E a Bella? Ainda non chegou? Xa tiña que estar aquí. E que máis che terá? Para unha vez que sae daqui. Que se Santi ten razón, sabe o demo que pode estar facendo. Non podemos permitirnos un só erro.